Empezamos. Boa tarde. Damos comezo ao pleno ordinario do 8 de maio de 2025. Primeiro punto, aprobación da ata da sesión ordinaria do 10 de abril do 2025. Alguna cuestión? Non. Votamos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 2. Liquidación do orzamento do exercicio 2024, dación de conta do decreto da alcaldía de aprobación da liquidación. Resolvese aprobar a liquidación do orzamento municipal do exercicio 2024 nos termos que constan no expediente de conformidade co exposto nos informes da Secretaría Xeral e da Intervención Municipal, que, datos significativos, pois liquídase cuns dereitos recoñecidos netos de 3.245.936 euros, unhas obrigas recoñecidas netas de 4.620.844 euros, resultando o resultado presupostario axustado resulta de 404.284 euros. O remanente respecto ao remanente de tesorería, os fondos líquidos en tesorería ao pecho do exercicio son de 2.600.002 euros. E o remanente de tesorería total resulta de 2.050.404 euros. Remanentes de crédito temos 2.481.602, dos cales están comprometidos 1.323.083 euros e non comprometidos 1.158.518 euros. Punto 3, dación de conta do informe da Secretaría de Intervención da avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, da regla de gasto e do límite de débeda con motivo da aprobación da liquidación do exercicio 2024. O citado informe dase en base ao que establece a Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera, donde, en modo de resumo, podemos decir que hai unha previsión de ingresos do capítulo 1 ao 7 de 3.245.936,50 euros e unha previsión de capítulo 1 a 7 de gastos de 4.620.844,50. Eso dá un desaxuste de 1.374.908 euros. Fanse unha serie de axustes que establece a lei, que son os axustes de recaudación dos capítulos 1, 2 e 3, só hai no capítulo 3, non significativo, para nada. Logo, axuste pola liquidación de exercicio da participación dos tributos do Estado distintos ao 2008 e 2009, por 122.860,18 euros. Un axuste polos gastos pendentes de aplicar o orzamento, a conta 413, por menos 104.237,72, o que dá un total de xustes de 18.334,57. Isto dá unha necesidade de financiación de 1.356.573,43. Por outro lado, analícese o cumplimento da regla de gasto, tal como establece a lei, donde se parte dun límite de regla de gasto do ano 2023 de 2.151.227,99 euros, e donde no exercicio 2024 os empleos non financeiros, as obrigas recoñecidas do capítulo 1 ao 7 ascenden a 4.620.844,50, os gastos financiados por outras administracións ascenden a 1.718.496,41, os axustes seco son 104.237,72, o que dá un gasto computable de 3.006.585,81, o cual dá unha diferencia entre a límite de regla de gasto e o gasto computable de menos 855.357,82.
Neste informe recóllense detalladamente cales son cada unha das partidas que son financiadas polas outras administracións. A continuación vai ser o cálculo da débeda viva a 31 de decembro de 2024, con entidades bancarias o Concello non ten débeda, co cual a porcentaxe é do 0%, e si hai pendiente de unha serie de préstamos coa Diputación, que ascenden a 567.418,74 euros. A porcentaxe de débeda viva sobre os ingresos dos capítulos 1 a 5 de ingresos, que como se fai o cálculo do 2024, esa porcentaxe é do 18,55%, o cual está moi por debaixo do 110% do 75% que establece como límite para cumprir a lei. Entón, as conclusións deste informe de liquidación é que a corporación non cumple o objetivo de estabilidade orzamentaria, non cumple o objetivo de regla de gasto e a corporación non ten débeda viva. A vista deste incumplimento do objetivo de estabilidade orzamentaria e do de regla de gasto, debe de formularse un plan económico financiero que permita no ano en curso e no seguinte o cumprimento dos objetivos e da regla de gasto co contido e alcance previsto no artigo 21 da Lei Orgánica 2/2012. Vale, Non sei se é un turno de palabra, Ernesto. as preguntas, para turno de preguntas. Vale, gracias. Punto 4, toma de razón dos decretos da alcaldía editados entre o 7 de abril e o 4 de maio de 2025. Punto 5, 5.1, moción do Grupo Municipal do BNG para a restauración do Cruceiro de Calvos. A palabra ao BNG. A ver, casi cansino volver a traer aquí mocións que se trouxeron. Esta moción trouxa o BNG fai un ano e medio casi aproximadamente, pero temos que ter en conta que e daquela aprobouse por unanimidade para restaurar, para rehabilitar o Cruceiro de Xunqueira na parroquia de Calvos, que foi tirado concretamente en outubro de 2021, é dicir, fai 3 anos, máis de 3 anos e medio. Despois desa moción, que se aprobou por unanimidade, non se executou a moción, volví a preguntar aquí, o que negado, volví a fazer unha pregunta como estaba, e xa leu o tema de que se o seguro do coche que tirara, que se caducara, que facía un orzamento moi baixo. En resumidas contas, a realidade é que fai 3 anos e medio que o cruceiro se tirou e o cruceiro sigue exactamente igual, coberto de erva, tirado ali en unha pista, con unha parte do fuste levantado e outra parte tirada, que falta a parte, digamos, do cruceiro en sí, que creo que non sei, debe estar nas dependencias do concello, non sei onde está. É dicir, hai un abandono absoluto, total. E o único que ten son 3-4 vallas do concello que ainda fan unha imaxe ainda peor, porque están casi sempre tiradas, unhas vallas de plástico pequenas, é dicir, é unha situación, pois, a verdade, bastante penosa, porque estamos falando de un ben patrimonial que está recollido como tal, é un ben de interese cultural, está catalogado no plan xeral de Organización Municipal do Concello, e aí o temos abandonado, tirado, e non se fixe absolutamente nada, unha deixadez total. E a parte da mala imaxe, eu creo que hai as cuestións. Un é o desleixo polo patrimonio que temos, e en segundo lugar temos que ter en conta que o cruceiro está no inventario de bens do concello, é dicir, pertenece a titularidade do concello, por tanto ten unha obriga de manter eso en bo estado, porque parece o titular. Entón, pois, dada a situación, non me quedo máis remedio que volver a traer aquí esta moción, a ver se desta vez, o goberno se intenta facer algo, xestionar algo, e fai todos os trámites e xestións necesarias para rehabilitar. Entón, o que pedimos é eso, que se redacte un proxecto por parte do Concello e que se busque financiación, creo que será que tamén se comentaba eso, que se busque financiación nas administracións, é dicir, se xa Xunta, se xa Diputación, nas diferentes liñas que estas administracións normalmente, periódicamente, sacan para estes fins, para o que é a rehabilitación ou a restauración ou o mantemento do patrimonio cultural, no caso. E iso é, creo que a mí o que me chama a atención é que teña que traer isto aquí varias veces e que aquelo siga exactamente igual, se repito, que vai para 4 anos, é dicir, non é unha broma, está tirado ali, ele sigue tirado, ele seguirá, eu non sei se isto que
esperamos a que sexa unha ruína e o mellor despois vai se ver como ruína, porque non, xa, pois igual ser un ben, en vez de pasa de ser un ben patrimonial é unha ruína, non? Entón igual colle máis valor. É unha pequena broma, perdonado, pero que outra explicación non me encontro. Sinceramente, non me encontro. Entón, é o que se trae aquí. Pois, un proxecto que o Concello ten cartas no asunto. Eu non sei, supóñome que, claro, desde que foi o sinistro hasta hoxe, pois o seguro supóñome que se lavaría esas más, pasaría, prescribiría, porque nada se fixo, vimos ao final do goberno anterior, neste goberno que está agora, pois habrá que buscar vías de financiación, pois habrá que falar con a Diputación, cando saque líneas, que creo que todos os anos a saca, me parece, habrá que estar atentos e intentar financiarla por esa vía. E iso é o que trae. Bueno, pois falo tamén un pouco de intentar facer unhas, digamos, un proxecto, non, que se fa unha pequeniña zona de seguridade, é certo que a colocación, pois, non é no mellor sitio, pero é que está, para que evitar, pois, precisamente, que volvan outra vez a chocar con este cruceiro. E así, a moción, repito, xa, que casi non debería, non debería ter que volver aquí. Vale, alguna intervención máis? Vamos a ver, este é unha obra que xa estaba aprobada no pleno do 9 de xaneiro, xunto co noso plan de obras. Entonces, usted, pois, ese plan de obras, por non meterlo no caixón, e fixoxe un plan de obras, pois, según lle pareceu mediante un decreto, a responsabilidade é de usted por haber rechazado ese plan de obras. Logo, eu diría a Gonzalo que no punto 2 tipos que estamos de acordo totalmente con isto, non? Pero no punto 2 pon que unha subvención da Diputación ou da Xunta de Galicia. Entón, eu pediría aquí que se fixera un suplemento de crédito ou un cambio de unha partida para outra e que se utilicen os cartos dos fondos de aquí do Ayuntamiento. E ya facerme un añadidura aí, porque solicitudes de subvención aquí pareceme que se fan poucas, entonces non sei, añadir ese punto máis. Algo máis? Se che parece, se che A parece. ver, a cuestión, sí, vamos a ver, a cuestión é que se resolva. Entón, non vou poñer ninguna pega. Eu porque falo de buscar financiación, porque si é certo que a Diputación, supoño que a Xunta tamén, sí que saca líneas de financiación. Agora ben, eu creo que o primeiro punto que fala de facer o Concello que redacte un proxecto técnico, eu creo que se pode falar por aí, que se busquen vías de financiación, e evidentemente, se non aparecen esa vía de financiación, pois que se proceda con fondos do Concello, eso totalmente de acordo. Pode se poñer como un cuarto punto, con 2 segundos, no caso de non aparecer unha vía de financiación, que se cometa con fondos do Concello. Disculpe, respetamos as palabras. Vale, sí, eu non teria ningún problema aí, pero como subsidiariamente, non? Estamos de acordo totalmente. Respetamos as palabras. Entón, eu non teño ningún problema, decir, caso de non buscar, non conseguir unha vía de financiación, no exercicio actual, non poñer, porque se fai o proxecto e tal, pasa algún tempo ten que pasar, pois entón, evidentemente, liberar fondos do Concello. Eu estou de acordo con iso, pero primeiro, intentar buscar, mentre se fai o proxecto, é dicir, pasa e seguramente salga alguna liña, e se non sale, pois non hai problema. Evidentemente non podemos seguir, 44 anos non podemos seguir esperando a nada, porque non se vai esperar a nada. Estamos completamente de acordo. Respetamos a palabra. Sí. Vale, gracias. Por concretar, enméndase eso con esa engádega. Si, podese poñer no punto 2 onde pon con tal fin para buscar financiamento, poñer abaixo, caso de non abrir líneas este ano, pois que este 2024, de financiamento públicas que se acometan con fondos do Concello. Eu creo que eso podese poñer aí sin problema, non teño ningún problema. Un suplemento de crédito. Vale, sí, sería un punto 2, punto aparte no punto 2. Ou no punto 4, igual. Eu creo que a idea está clara, non hai problema. Vale, máis intervencións? A ver, estamos de acordo ca moción e por concretar a falla, a verdade, do concelleiro do PP, Alfredo Souto, pois faría as seguintes puntualizacións. Como ben está exposto, como ben se dixo na exposición e consta na moción, o cruceiro danouse no ano 2021
a reclamación de danos ao seguro prescribe o ano, é dicir, a prescripción de reclamación de danos ao seguro prescribeu en outubro do ano 2022, cando o concelleiro don Alfredo Souto pois era concelleiro do grupo de goberno naquele momento, co cal a responsabilidade de que estes danos non os pague o seguro do vehículo que o danou é do goberno anterior, do cal o intervinte don Alfredo Souto era membro. Sacou trouxe a colación o plan de obras pós 2025 que se trouxo a pleno polo alcalde, que é quen lle compete. E a pleno só se trouxo ese plan de obras. Por moitas voltas que lle dean, pois só se presentou un plan de obras, que foi o plan de obras que trouxo a pleno o grupo de goberno. E o votar en contra dese plan de obras, ustedes votaron en contra de solicitar financiamento á Diputación de 200.000 euros para arranxos na piscina, votaron en contra de solicitar financiamento á Diputación para 200.000 euros de obras na parroquia de Loxo, votaron en contra de solicitar financiamento á Diputación para renovar a alumeados LED toda a parroquia de Loxo, máis toda a parroquia de Vilar, máis o que falta da parroquia de Circes, entre outras actuacións ás cales votaron en contra, pois votaron en contra tamén de ampliar a estrada que vai de Loxo ás Quintás, mas votaron en contra pois da pavimentación con aglomerado nos núcleos de Loureda en Loxo. Pasamos a... non, gracias. Gracias. Pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Presentouse por urxencia unha moción por parte do Grupo do Partido Popular. Votamos a urxencia. Votos a favor? Apróbase por unanimidade, polo tanto, incorpórase a orde do día. Bien, vamos a ver. Presentamos esta moción, primeiro tomamos conocimiento da aprobación da liquidación e do informe de intervención, lógicamente, ca convocatoria do pleno, polo tanto non podíamos presentar antes esta. Presentamos, digamos que é unha moción preventiva, presentámosla como a nivel preventivo, porque xa supoñíamos que o señor alcalde non iba a permitir preguntas, nin repreguntar na exposición na dación de conta do decreto de aprobación da liquidación, e lógicamente, se o alcalde non permitía iso, a intervención tampouco iría a permitir. Entón, o obxecto desta moción é claro, é que poidamos pedirlle ao señor alcalde as explicacións correspondientes ás causas de por que hai ese desvío na execución presupuestaria, o que implica o incumprimento da regla de gasto, a parte do tema da estabilidade, e que é máis grave, que obliga e compromete a aprobar un plan económico-financiero para reequilibrar as contas. Entón, como, os documentos da liquidación, incluso o documento o informe de intervención, son temas moi técnicos que probablemente a maioría de nós non alcanzamos a desmenuzarse fácilmente. E o obxecto desta moción precisamente que por parte da alcaldía, se quere o apoio de intervención, se nos explique claramente e concretamente estes puntos en concreto que especificamos na moción. Pedimos en concreto explicación e xustificación das causas do incumprimento do objetivo de estabilidade e da regla do gasto. Explicación e xustificación do saldo da conta 413, que é coñecida popularmente polo que son das facturas que están aí pendientes de pago, que non existe consignación presupuestaria para pagalas, por menos a gran maioría das que figuran nesa conta.
Explicación tamén a xustificación dos desvíos de financiación dos gastos con financiación afectada, que me chama moito a atención eso. A que se deben esos desvíos dos gastos de financiación afectada. E explicación tamén, lóxicamente, que os acreedores da conta 413 están incumplindo totalmente os plazos de pago. Os plazos que ten establecido a lei dos períodos medios de pago e todo eso. Explicación tamén das causas do plan económico financiero, sobre todo, se nos expliquen que vai a consistir o plan financiero, os plazos que temos para aprobarlo, que ten que ser aprobado aquí en pleno, e os objetivos a conseguir. Entón, eu, con esta primeira introducción, pido que se nos den esta explicación e logo repreguntaremos, debatiremos, porque, a ver, explico que non... A ver, efectivamente, así, visto así fríamente, dice, oye, hai 1.356.000 euros de desvío. Poderamos pensar que se gastaron esos cuartos de forma arbitraria, tal. Teño claro que non foi así. Sabemos que a regla do gasto contempla os capítulos 1 a 7 de ingresos, lóxicamente todo o que se paga con cargo a remanente de tesorería, que entra polo capítulo 8 de ingresos, non computa para a regla de gasto. Pero hai que preguntarse por que, salvo aqueles cousas que se aprobaron aquí, expediente de modificación de créditos, para invertir parte do remanente, por que determinados outros pagos que se fan con cargo a remanente se fixeron no exercicio 2024. Traigo esta colación porque, por exemplo, no ano 2022 aprobouse un plan de obras, un plan municipal de obras, financiado íntegramente con cargo ao remanente de crédito. No ano 2022. Todas esas obras, despois da aprobación de proxectos e tal, e as licitacións correspondientes foron aprobadas, licitadas e contratadas como moi tardo o 11 de xuño de 2023. Todas esas obras tiñan un plazo de execución de 180 días, 6 meses para executarse. O sea, todas en teoría deberían estar executadas como moi tarde en diciembre, principios de diciembre do ano 2023. Por que fago hincapié nisto? Porque no 2023 a regla de gasto non estaba en vigor. As reglas fiscales estaban suspendidas. Se estas obras se houberan executado no 2023, se houberan pagado no 2023, probablemente unha gran parte do desvío que estamos vendo aquí non existiría na liquidación. Entonces, como tamén hai outra serie de gastos que se imputaron a remanente, aparte dos expedientes de modificación de créditos, pois pedimos que se nos explique a membros da corporación e a través de nosos vecinos de todo, porque teñen dereito a conocer isto e, sobre todo, o impacto que vai a ter no funcionamento da administración municipal e a elaboración e a aprobación dese plan económico e financiero. E espero as explicacións a estas preguntas que fago. Sí, algunha intervención máis? Sí. Sí, vamos a ver, é que eu creo que sí, efectivamente é necesario unha explicación, porque claro, analizando así por arriba o que é a liquidación do orzamento, vemos, claro, cousas como pois, é un orzamento deficitario, un déficit máis moi considerable, non? Un estado de execución dos investimentos moi baixo. Unhas modificacións, supoñome que como consecuencia, evidentemente, de non elaborar uns orzamentos adaptados á realidade actual, enormes. E unha reducción do remanente de tesourería dunha cantidad moi considerable. É dicir, a final do 2023 había o remanente de tesourería de 3.696.000. No 2024 son 2.600.000, que se sacamos, digamos, esas facturas pendentes de pago, ven sendo 2.042.000. É dicir, falamos de 1,5 millón de euros menos. É dicir, eso é unha cuestión moi considerable. Por certo, que claro, vai quedar unha remanente real menos do que o saldo que hai neste momento no Sabadell. Supoño que habrá que rescatar ese diñeiro aí. Entón, claro, isto ten como consecuencia que, efectivamente, o orzamento do Concello de Touro, por primeira vez, non cumple nin a regra de gasto, nin o objetivo de estabilidade que obliga a legislación, non? E, claro, isto non manifesta máis con unha xestión nefasta. Entón, claro, con estes datos todos, un Concello, como se algo tiña de bon este Concello, que estaba moi saneado, non? E posiblemente non, pois, eu que merece unha explicación e unha explicación clara, que está pasando, porque é unha xestión evidentemente caótica. Eu que vendo os números, é unha xestión caótica, non me se me ocurre outra cousa. Entón estamos de acordo efectivamente en pedir esa explicación, claro que sí. Mas, e
Bueno, isto é para someter a votación, porque presentan unha proposta de acordo, estes puntos son os que se van a someter a votación. Sí, non necesitamos, como gracias pola pista que me deron outro día, de facelo con cargo ao artículo 46 da Lei de Bases. Isto non ten unha parte dispositiva. Solamente isto é unha moción de control das famosas que ustedes me decían, que son as que habíamos presentado hasta aquí, ao amparo do reglamento de organización. Entón, como moción de control, é simplemente para que o señor alcalde poida explicarnos a todos as causas deste desbarajuste, deste desajuste económico, por eso presentamos esta moción, porque sabíamos que era a única maneira de forzar un debate aquí, de que podamos intervenir e pedir esa explicación, que tampouco debe ser tan complicado para o señor alcalde. Entón, non hai que someter a votación, hai que explicarlo, simplemente. Explicar por que este desvío no tema, explicar por que este asunto, explicar, por exemplo, por que non se ejecutaron as obras do plan municipal no ano 2023, porque se infringiron todos os plazos, vamos, non é que se dilataron o plazo, que se empezaron con anos de retraso, algunha delas. Entón, eu creo que a xente merecemos os concelleiros, membros da corporación, e sobre todo o vecindario merece unha explicación. Gustaríame que non se lle ocurría pasar por alto este tema. Sí, a ver, é sencillísimo. Todas estas cuestións nas cales solicita explicación, precisamente, dá resposta a elas na exposición. É dicir, isto todo explícase no plan económico financiero que se vai presentar. Vale? Cando se presenta o económico vai explicar como remediar o problema. E as causas tamén. As causas tamén, pero sobre todo como remediaba. Pero non se nos pode dar unha idea das causas. Eu non teño inconveniente ningún se o señor alcalde está de acordo, que o señor interventor, a nivel didáctico. Hai que ter en conta que non somos xente versada nin técnicos en materia de intervención ni en contabilidade municipal. Simplemente, para que non salgamos de aquí que a impresión de que hai algo aí, que sabemos que non hai nada raro, o sea, non se fixo ninguna incumplir as normas, está claro, de forma descarada, porque tamén é certo, hai que decirlo, que por intervención fanse uns avances da liquidación trimestrales que se fan á Administración do Estado, o sea que este problema tiña que haberse detectado ao largo de todo o exercicio. Non é algo que surgira de repente a final do exercicio. Sigo a nivel simplemente, xa digo, didáctico, informativo, que se nos explique un pouquiño onde está o problema. A parte xa de que entraron en vigor as regras fiscales do 2024, que aí somos todos conscientes dese tema, que hasta aí non estaban en vigor, pero que se os explico por qué, porque eu sinceramente, realmente, se eu con máis experiencia teño en cuestión municipal, pois tampouco acabo de ver exactamente, porque claro, exactamente nós non levamos unha contabilidade paralela. Aquí no estado da liquidación vemos unha cantidad de números, pero non vemos o nombre e apellidos de cada obra, nin o que se pagou, nin vemos entre dos. Eu penso que sería un exercicio sencillo de explicación, vamos, que é o mínimo que merecemos. A ver, os números non son valorables, opinables, sino que os números son o que son, non son opinables. Entón, repítolle, todo eso explícase no plan económico financiero. Claro, unha vez que se presentou o plan económico financiero, pois terán aí todos os datos e a raíz de aí, pois, efectivamente, danse todas as explicacións. Unha escapada do tema de verdade. O sea, eu entendo que se faga mal as cousas, pero por encima que non se queira asumir a responsabilidade, siquiera de explicarlas. Xa non estaba pedido, pero explicarlas, por favor. Explicarlas. Eu creo que os veciños de Touro merecen moito máis que iso. Non se nos pode despreciar desa maneira. O sea, aquí hai un problema serio. Nunca pasou no Concello ese tema. Explíquese por qué. Por que este desaxuste, as consecuencias, se además o máis perjudicado vai a ser o goberno municipal, porque vai a ter que reequilibrar as contas e vai a dispoñer de menos cuartos para gastar os próximos 2 exercicios. Entón, eu non vexo por que sin problema, e se o señor alcalde non quere facer, permítanlle facer ao señor secretario, que supoño que non terá problema explicarnos exactamente, ou anticiparnos as causas do plan de estabilidade, pero bueno, se non queren facer, pois alá vostedes. Perfecto, no, que se vai contemplado no plan económico financiero, pois con todos os datos e explicacións, co cal non ten máis debate o asunto. Punto 6, rogos e preguntas. Ten a palabra o PP. Non ten máis debate porque non hai máis debate. Bueno, vamos. Bueno, a ver, teño a obrigación, que é unha obrigación que me impuxen xa fai uns meses, de preguntarle ao señor alcalde como leva a elaboración do proxecto de presupuestos.
para que nos vaya dando largas como sempre, entón que nos vaya dicindo algo. E teño tamén unha curiosidade, que además ainda vin onte, e hai unhas cunetas revestidas ali en Andeade que non acabo de verlle explicación, e gustaríamos tamén que nos explicaran a que se deu ali nuns tramos determinados, un lado e outro da carretera, e por encima unha de sin colocar ni siquiera un tubo de desagüe por debaixo, e que, bueno, ese tema aí. E para hoxe, en principio, non vou a facer máis preguntas. Vale, respecto á primeira pregunta, pois non hai máis avances dos que había. Respecto á segunda pregunta, pois non teño coñecemento desas cunetas revestidas que lle chama, son simplemente os accesos do entronque, pois coa vía principal asfaltada con unha vía secundaria non asfaltada. Decidiuse facer o entronque para a canalización desas augas en superficie en vez de facelo entubado, entendendo pois que os entubados causan máis problemas de entullamentos, e o que se fixo foi eso, o entronque entre a vía asfaltada e a vía que se intersecciona, pois eso, mediante unha canalización chan que permite o tránsito por encima e que permite a conducción das augas. E a finalidade que ampliar o radio de xiro logo dos vehículos que salgan da pista secundaria. A de frente, a cuneta de frente, cal é a finalidade? Son Para ampliar o radio de xiro da... Como se fala nas cisternas, para a auga, para quitar a auga, pois, entonces a cuneta tens que facer unha mixa de cuneta de cemento para que non reventa a pista, entendes? Non é para outra cousa. Sales para que teñan máis salida. Para que os tractores con peso que non pisen na marxe, que é máis débil e non se afunda o pavimento. Que non é para outra. Vale, Benega? Sí, vamos a ver. A primeira, eu no pasado pleno, no pleno do mes de abril, preguntei aquí se a empresa que se dieron esas facturas famosas de agua do ano 2023 fixera algún requerimento ao Concello para pagar esta deuda. Vostede contestou que non se fixera ningún tipo de requerimento ao Concello ni ninguna reclamación. Pero según a nosa información, esa empresa se fixe un requerimento se fai uns meses. E vostede non sei por que nos minteu. Concretamente creo que foi en xaneiro. Fixe unha reclamación de pago. E dixo no pasado que non sabemos por qué. Non entendemos. En segundo lugar, e relacionado precisamente con este tema, como é o tema da auga, porque eu creo que todos os anos temos este problema, é importante sair vendo un problema e adiantarse, preguntamos se o Concello ten previsto ou ten planificado como vai afrontar este problema que probablemente se nos volva a presentar este verano como se nos presentou nos veranos anteriores, é dicir, se ten programada alguna medida para, cando chegue o verán e volver outra vez, non volvamos outra vez a estar con esas urxencias de ter que solicitar augas e dunha maneira, digamos, apresurada. Entón, se hai algunha previsión sobre como actuar neste caso, que probablemente e moi desgraciadamente non vai volver a pasar, claro. Vale, esa é a segunda. A terceira pregunta ten que ver con unha licitación que fixo o Concello para a compra dun cortacéspede, e a verdad chama a atención porque presentaronse novas ofertas e ninguna cumplía as características do contrato. Unha cousa bastante, non sei que pasou cas bases, é dicir, unha cousa así que é rara, non? Que se presenta unha nova empresa e que ninguna cumpla. Hai algunhas, porque non é unha cuestión que presentaban varias, non o mismo ou diferentes máquinas, pero outras sí. Non sei, por que pasou? Ou estaba mal feito o pliego, ou algún erro? É unha pregunta un pouco así, case de curiosidade, porque é unha cousa ben curiosa, non? Que se presente unha nova empresa para e que ninguna cumpla as condicións. Vale, outra é, tamén no pleno pasado, o BNG trouxe aquí unha moción sobre o asfaltado da ponte de Remesquide, non? E había que, solicitando eso, que se garantira, digamos, do que se investigara de quen era a titularidade, que parece que tiene o Concello Turca nunha parte, e preguntouse por que non se aceptara a proposta que lle facía o Concello de Vila de Cruces e se había un problema de precios. E preguntámoslle de feito que nos dixera canto era o precio que lle ofertaban e vostede dixo que non o dou. Non sei por qué, non sabemos por qué non o dou. Bueno, non o dou. O Concello das Cruces, a proposta que facía eran 13 euros metro cuadrado por
asfaltado de 6 centímetros. Entón a pregunta que eu fago é se vostedes non aceptaron isto porque pensaba que este estaba un prezo que está por encima do precio do mercado e depois é moi caro, ou cal é a razón pola cal non aceptaron esta, porque a fonte pois non sabemos se se vai a faltar e se se vai a faltar por un precio inferior a este. Ben, e teño dous rogos logo. Un rogo é respecto á limpeza de estradas, porque con estas choivas do mes de abril moi considerables, non? Algúnas delas, por exemplo, a estrada que vai de Loxo a cima da vila, creo que está chea de croios e de barro, de toda esta agua que se limpe eso, ese é o rogo. E a outra ten que ver co rally que houve este fin de semana entre Tribás e Arinteiro, que o ano pasado houve tamén nesa zona, este aldea de Arinteiro que do Villade, este ano en parte tamén. E eu creo que, sinceramente, eu creo que nos parece un pequeno desprecio esta aldea, non? Que precisamente unha aldea que está condenada polo proxecto de mina de Cobra San Rafael, xa por anticipado se castigue por un rally que é precisamente patrocinado por Cobra San Rafael da man do Concello, non? Da man e en compañía do Concello. Entón, sinceramente, parece-nos unha cousa bastante lamentable. Entón, nós, o que pedimos é que para as próximas eleccións, que cando se faga este rally, se poden facer, o Concello, como colaborador, como patrocinador, como cofinanciador, pois que teña en conta na planificación do recorrido que, por favor, non se illen aldeas, que é o mínimo que se pode pedir. Non? Iso é o que se pide, o rogo que se fai. Vale, ata aí. Vale, respecto da pregunta 1, a ver, como entenden, as preguntas, claro, respondas de memoria, que non lle respondo neste pleno, non lle respondo no pleno seguinte, co cal efectivamente me puntualiza o señor secretario que efectivamente no mes de xaneiro fixose... O mesmo non sei. Bueno, non sei. Concretamente non sei. A verdad... Pero pode ser. Mas xaneiro perfecto. Sí. Espera unha cousa. No, simplemente, si se Non falta... hai que mentir, hai que dicir non o sei. E non dicir non. Tiña... Pídolle disculpas, tiña a certeza de que, e por iso lle contestei, de que non se presentara formalmente reclamación alguna. Se efectivamente me confirma que se presentou, pois presentouse. Respecto da pregunta 2, pois fixéronse actuacións de limpeza na zona de captación, drenaxe na zona de captación para facer un mellor aproveitamento do caudal do leito, pois cando este escasea. Acometeronse tamén obras de reducción das perdas para evitar perdas por averías na rede. Hai solicitada unha subvención para executar, equipar con a instalación con medidores e digitalización da mesma, que a fin de ser máis eficientes no control do gasto, sobre todo pois, tamén no control de fugas en caso de averías. Respecto do punto 3, efectivamente, presentáronse, pois sí, pode ser 9 licitadores para a contratación da compra dun cortacéspede. Os pregos non están mal, os pregos están claros, pois cales son as características da máquina que solicita o Concello. O que está mal, no sentido de que incumpren os pregos, pois son as ofertas presentadas. Preséntanse basicamente moitos licitadores ao show, hasta cousas tan desfasadas como se pide, entre outras características, un cortacéspede de gasolina con unha potencia determinada, e houve licitadores que incluso presentaron cortacéspedes eléctricos. Non é certo que non haxa licitadores, non é certo que todos os licitadores incumplen as características técnicas, senón que si hai licitadores que cumplen as características técnicas, pero incumplían o prezo. Co cal, incumplían o prezo,
incumprían o prego. Sí, incumprían o prego, polo tanto, bueno, pois, declarouse deserto, lóxicamente. Respecto da pregunta 4 relativa a esa obra que executou o Concello de Vilar de Cruces na Ponte Remesquide, hai dúas maneiras de chegar, o sea, son necesarios dous factores para chegar a un resultado, a un importe económico, que é, por un lado, o precio unitario das unidades e, por outro lado, a medición das unidades. O resultado desa multiplicación do prezo das unidades pola medición das unidades que se nos presentou, e voulle dar o dato, xa que insiste, que se nos presentou de maneira pois, mostrada nun papel, pero que non se nos facilitou copia, era un prezo total, números redondos, de casi 14.000 euros. De casi 14.000 euros. Verbalmente, algún grupo da oposición, non sei se é certo o dato, pero a min verbalmente un grupo da oposición trasladoume que por parte do goberno de Vilar de Cruces se trasladara que o importe eran 8.000 e pico euros. En todo caso, nesa reunión, pois ambos gobernos quedamos á espera pois, de buscar, nos parecíanos pois, que non era unha solución axeitada non só no precio, sino no que se pretendía executar, e, bueno, quedamos á espera de consultar e buscar outras solucións. E a esa espera continuamos. Vale? Boa noite, levantas a sesión.